O máis importante é que a razón de ser do Corte Inglés é precisamente satisfacer aos clientes e o público en xeral, non? Entón, ter oportunidades dunha promoción, a promoción aniversario que teña un sorteo e que, sobre todo aquí, bueno, Santiago de Compostela, ter a sorte de que toquen a tres clientes, pois, tres modelos da marca Ford, como podedes comprobar, tres modelos maravillosos, pois que para nos é unha ledicia. A noticia con moita sorpresa, a verdade é que non pensaba que era unha broma de internet, porque foi a través de un correo electrónico a primeira noticia e pensaba, de feito preguntei ao meu home, isto será verdade ou será unha destos timos que hai? Chamamos al Corte Inglés incluso para asegurarnos de que era unha noticia certa e pues, moi contentos, evidentemente, cando vimos que sí que era...